Lonxe de solucionarse o conflito entre a Xunta de Persoal do Concello de Pontevedra e o Goberno local suma un novo episodio. A polémica reavívase despois de que o xornal ABC publicara que o Executivo contratara un detective privado para investigar un bombeiro que estaba de baixa de longa duración. Levaba xa moitos meses de baixa, puxémonos en contacto con el para preguntarlle como iba, se tiña pensado incorporarse ou non, e comentounos que aínda tiña para moi longo, que aínda tiña para moito tempo, e entón, bueno, en ese momento apareceu en todas as redes, en todos os medios, que había unha actuación musical donde el formaba parte desa actuación e era, ademais, como repito, era algo físicamente moi exixente. Os feitos remontanse ao ano 2021. Para a Xunta de Persoal, a decisión está marcada no mal ambiente que existe entre os representantes dos traballadores e o Executivo local. Dende o Concello Foucés asegura que é unha fórmula habitual para controlar baixas sospeitosas. Apunta que se trata da primeira vez que se fai dende que era responsable deste servizo. A finalidade deste procedimento, dende o noso punto de vista, era asustar ou amedrentar a xente, a traballadores e traballadoras que por non comulgar coas imposicións que veñen desde este goberno municipal a través da Concellería e da Dirección Xeral de Traballadores, pois non saben que non poden ter unha solución xurídica honesta, pero sí poden causar moitas molestias na vida diaria destas persoas. Nós temos que actuar porque, además, nós temos un mandato da cidadanía, que é dar conta, coidar do diñeiro público, que é unha práctica que as administracións públicas utilizan cando necesitan, non solamente o Concello de Pontevedra. Os traballadores explicaron que co informe do detective o Concello abriu un expediente sancionador a este bombeiro. Para defenderse chegou informes médicos que aseguraban que a actividade era compatible co motivo da súa baixa. Isto é gravísimo o que está pasando no Ayuntamento de Pontevedra. Levan 20 anos gobernando e aquí o que non lle ríe as gracias van a por el. Iso é o que hai que deixar claro. Tras coñecer a nova, o Partido Popular solicitou o expediente sobre a contratación. Mostrar nuestra más absoluta sorpresa de confirmarse viene a ser una muestra más de la falta de capacidad total y absoluta de gestión que tiene este Ayuntamiento de Pontevedra en materia de recursos humanos. Segundo o Concello, a contratación do detective tivo un custo de 363 euros para unha investigación que durou 6 horas.